Boas tardes e gracias por vir. Ainda que hoxe é unha presentación non de un libro, pero si de un proxecto que estamos diseñando e, bueno, explico agora, se non sabedes, a elección da persoa que se lle vai a dedicar o Día das Letras Galegas do ano que ven vai a ser nunha reunión da RAC, da Real Academia Galega, agora dentro de un mes, 3 semanas, me parece. Entón, bueno, colliunos así un pouco, digamos que temos que ter un pouco de premura para que o último acto, que quizás sexa este, donde presionar, entre comillas, a Academia, pois sexa este, non? Claro, non tiñamos o libro aínda feito, pero si o proxecto, non? E si o que vai a ser ese libro, que vai a sair independentemente de cal sexa a decisión da Real Academia. E como vedes, bueno, estádelo pasando por aí, vedes como vai a quedar a portada, como vai a ser e como é ese tipo de libros, que é un libro infantil, además aquí temos a directora do Labarta Pos, e é un libro moi, nos entendemos para os rapaces, para os nenos, moi interesante, con viñetas, con dibuxos, e a verdade, cando nos presentaron o proxecto, pois gustounos moito, vai dirixido a un público moi determinado, pero a verdade é que o fan moi ben, e sintetizan un pouco tamén a vida e a obra dunha forma amena, e entendemos que era un proxecto moi interesante. Pena que non nos daba tempo obviamente, porque hai que imprimirlo, etc., que non nos daba tempo a presentalo como tal xa, non? Entón, por eso, decidimos presentar agora, pois, o proxecto, e vedes a portada e como vai a ser, e ensinar como vai a ser ese libro, non? E despois, bueno, tamén se fa con tacón, bueno, eso casi o explicas ti mellor. Pois, bueno, moitas grazas por confiar en nos. Nos temos unha relación de moitos anos co Concello de Zas, facendo contadas no vosso cole, fomos moitísimas veces. Nesta sala eu síntome como na casa, porque estivemos tamén facendo moitas actividades de contacontos. Nós se traballáramos a figura de Labarta xa anos hai, porque nós somos de Pontevedra. Sabedes que Labarta é de aquí, de Baio, pero está gran parte da súa vida pasa en Pontevedra, unha parte moi importante da súa vida e, sobre todo, da súa vida literaria, non? Da súa vida cultural. E nós tiñamos esa cousa de que queríamos facer algo sobre Labarta. Nós citamos a Labarta xa nun libro de hai outro libro, como os que facemos nós, dunha serie de mulleres galegas. Este libro ustedes no vosso cole. Sí, que temos. Sí, que estades no proxecto Donas de Sí, e nós vamos ao vosso cole, ainda estivemos aí nada, falando de Luisa Villalta. Bueno, sí, pero estás confundindo co instituto. Non, no CPI de... Non, é o CPI de Zas. Bueno, pois tampouco. Este no Labarta, pois é vai. Labarta, pois, infantil e primaria. Vale. Pero sí que temos esos libros. Os Labarta, estes. Bueno, pois nos tratábamos a... Perdón, a Labarta Pos está en Zas. Non, está en Baio. Aquí en Baio, vale. CPI o de... Vale, aquí vamos vir agora a falar de Luisa Villalta. Menos mal que xa temos asinado o contrato, senón xa, con isto xa... No, aquí xa estamos, que vamos vir a falar con Luisa Villalta coa Diputación da Coruña. Vamos estar aquí o día 8, o día, non sei, este mes de xuño, vamos estar aquí, que xa teño un lío, que xa non sei. Bueno, pois, desculpade, falábamos de Labarta, neste libro sobre a poeta Luisa Villalta, e xa o citábamos, non? Falábamos da vida cultural que tiñan de Pontevedra. Eran poetas que tiñan unha vida social e cultural moi activa. Reuníbanse en tertulias, onde iban Valle Inclán, Enrique Labarta, Totueo Tulloa, Víctor Saiz e o Xerardo Álvarez Limeses. Para nós era unha figura que foi unha cousa que queríamos tratar. Parecenos unha persoa, o nome isto de o poeta da terra, non? Valorábamos varios títulos, non? Tamén foi unha cousa que dixechedes vos. Parecenos moi acaído, porque é un home que fai a súa obra que lle gusta a todo o mundo, que o entende todo o mundo, e distintas clases sociais. Entón, a nos parecernos unha cousa moi positiva a hora de afondar este libro. Como vedes, os libros nosos son libros que queremos contar o que hai, pero adaptados para o público infantil. Nós aquí en cada páxina imos tratar a biografía adaptada de Enrique Labarta e imos aí poñendo algúns dos seus poemas, non? Para que teñan distintas lecturas, para que o poda ler alguén porque lle parece un libro bonito, que parece nos ben, ou alguén que quera coñecer algo máis de Enrique Labarta, que poda chegarse a súa obra.
non? E o que dicíamos que iso de Poeta da Terra pareceunos moi ben porque lle chega a todo o mundo. E pareceunos tamén que un home que entra ben nos sitios, porque cando estudas a súa vida, ele de aquí morre o seu pai, marcha a Santiago, en Santiago convértese nun persoeiro da vida social da cidade. Ali é cando o da Casa da Troia inspíranse nel, é onde el comeza a idea esta de que a veces trátase un pouco mal, o de versificador, así como se fora algo negativo. Un home de tremendo ingenio, o sea, que te digan como decían, dime 4 palabras, fagoche a figura literaria que el quere, o sea, é unha cousa que o poema que el quere. Nos isto que valorámoslo. Logo marcha a Pontevedra, e en Pontevedra convértese nunha parte fundamental da cidade de Pontevedra, nas tertulias, na súa obra literaria, de como el crea revistas. O sea, como estivas meténdose na súa biografía, ves, outra revista de Labarta, outra cousa, outro tipo de actividade, crea o entroido de Pontevedra, a figura do Rabachol, é fundamental. Digamos que unha persoa que entra moi ben para esta candidatura nas letras, porque é unha figura global de Galicia. A súa obra entende a todo o mundo, que nos parece moi importante nas letras, e penso que a Real Academia ten que tomar nota, primeiro, lóxicamente, a valía que a ten, e logo que sea para todo o mundo. O sea, ti que eres profe, poemas de Labarta entran xenial, entran moi ben, aparte entran en calquera parte de Galicia. Hai outros homenaxeados e homenaxeadas que son máis complicadas de que vos traballedes. Enrique Labarta é fantástico, porque o van a entender, vanse entender, e non só xente de aquí, xente de toda Galicia. Dicíamos, en Pontevedra, logo, que ben caído de traer aquí a cámara de fotos para deixar aquí, o de ser un home, un pioneiro na fotografía. Bueno, o pioneiro xa é o do uso da fotografía nas revistas, pero logo cando el decide facer as fotos, non? Un home do fonógrafo, o sea, iso vai nos dar, o Gallá, a Real Academia considere esta figura, porque a fotografía é cultura, o levar os fonógrafos é cultura, e logo a súa propia literatura é cultura. Logo, marcha de Galicia, e certo é que se marchar de Galicia por seus motivos profesionais, o mellor lástrano a hora de ser, por exemplo, membro da Real Academia Galega, cando é presentado que vai ser membro da Real Academia Galega, que logo non acaba sendo de feito porque vive fora, vive en Cataluña. Parecíanos moi, que o que resaltamos no libro, por exemplo, o choque que el ten cando chega a Cataluña é o tema da lingua, como ali hai ese respeto pola lingua naquel poema que el chega a Coruña e ve que non ten ese respeto aquí, a nosa lingua. Ten moitas partes, ten a parte moi coñecida que nós tamén tratamos, pero tamén quixemos fuxir un pouco desa parte festiva, aínda que Paco del Riego fai un artigo no ano 1950 que dice o poeta festivo en Alborada, en Bos Aires. Ten o poeta da terra, por exemplo, o poeta que entende todo o mundo. Ten o poeta ecoloxista, por exemplo, cando fala das corridas de touros en Noia, por exemplo. O sea, son cousas moi actuais. Ten o poeta feminista, dicimos, bueno, claro, que non é igual o feminismo daquela que da agora. Claro, que non, é que eu leo a Labarta pensando que son un home do 19, non o entendo lavando agora, cando escribe en defensa das mulleres, por exemplo. E logo a versatilidade que ten, porque eu dedícome a xirar contidos en galego, xero contacontos, libros, facemos a versatilidade que ten ele. Hai un concurso, voume presentar e vou no gañar, seguindo as reglas que ten ese concurso, danos unha idea da valía que ten este home. Claro, porque non é doado a cantidade de premios que gaña este home, que vai. E logo como é recoñecido en cada parte que vai, porque en Galicia vale, pero cando vai a Barcelona é un home super recoñecido. Cando morre, ten homenaxe aquí, ten homenaxe alá, ten a placa que lle poñen ali na súa casa en
en Barcelona. Nos estamos pensando, cando vai as letras, nos sair facer unha contada ali a Barcelona. Xa estamos a pensar en isto, non? E logo, a cantidad de homenaxes que vai tendo, non? Agora o Concello de Zas pois está desacerto de aí, as asociacións de aí anos, pero que como xa el recibe homenaxes desde a súa morte. Nos este é un proxecto que vai ser esta publicación, logo queremos unilo con actividades de contacontos, como as que facemos pois moitas veces que ao longo dos anos que temos estado aquí no Concello de Zas, tanto no cole na primaria como nesta sala, como no Concello, que tamén fixemos moitas actividades que a Fidel confiou en nos dai moito tempo, e pensamos, e non é porque nos esteamos metidos no proxecto, que tamén, pero pensamos realmente que merece as letras. Para merecer as letras hai que cumprir 3 condicións, que é, primeiro, ter obra en galego, defender a nosa lingua e cultura. Enrique Labarta pois cumpre sobradamente. Logo, levar 10 anos morto. Estamos case nunha efeméride, o efeméride foi no 23, son 150 anos, 151, bueno, nas letras serían 152. Morre o ano que ven é efeméride. É efeméride da morte. 100 anos. 100 anos da morte, 152 da súa... Pensamos que, bueno, pois que pode ser, pois son 10 anos da súa morte, e logo ter unha vida digna de ser homenaxeada. Ter unha vida digna de ser homenaxeada, nos homenaxeámoslo aquí, e xa foi o que dicíamos antes, xa é homenaxeado en... Aos poucos anos de morrer comecen as homenaxes de Enrique Labarta. Parecenos a parte que pode ser unha parte positiva para o que dicíamos antes de homenaxear, de facer actividades en todos os campos, todos os eidos. Nos coles funciona moi ben a súa obra. En moitas vilas polas que tratou Enrique Labarta. Na Costa da Morte toda podemos seguir, como ben fixo o traballo teu que é genial, o roteiro que fixechedes, que está no Consello, que pareceu unha pasada seguir ese roteiro. Podemos ir seguindo as paradas que fai Enrique Labarta ao longo da Costa da Morte. Logo, Santiago xa non hai que dicilo, ele estuda ali dereito, ele é un persoeiro que logo sae na Casa da Troia, homenaxeado. Pontevedra, en Pontevedra saca toda a súa, saca unha parte importante da súa obra, sae en Pontevedra, o Entroido, podémoslo tratar. Logo, Caldas de Reis e Cambados e todo aquilo, porque ele preséntase como deputado, non? Fijaros que figura é, do que falábamos antes tamén, cando estábamos elucubrando, cando ele preséntase deputado, non sae deputado, vai o convite do que gañou, que lle gañou, e acaba colléndolle 150 ou 100, non sei, suscripcións da revista que tiña el. Mereceu como pioneiro da fotografía. Primeira, a súa publicación é a primeira en Galicia no cal combina a foto co texto. Xa parece, van os mellores fotógrafos, están nas súas publicacións. Zagala, Pintos, ou o acto este que montachedes outro día en Pontevedra, que contabades que foron a neta de Pintos, por exemplo. Bueno, pois, e logo tamén o do fonógrafo. O sea, moitas cousas boas para ser homenaxeado. Polo cal nos estamos encantados de formar parte deste proxecto que estades embarcados, e máis parecenos unha cousa ben bonita dun concello que aposte polo seu, por un veciño que máis que o merece. Entón, pois, en estos estamos. Non sei se tedes alguna pregunta sobre como facemos o libro. A ilustradora, eu son Enrique Mauricio, son o autor, e a ilustradora vai ser Tania Solla, que foi da que tedes a portada, e tamén ese libro que tedes por dentro, non? Que foi un libro que lle facíamos a Florencia Delgado hai 2 anos, pois vai ser un libro da temática parecida. Dicíalle antes o alcalde que nós sempre facemos os libros post letras, e este ano queremos facelos
adiantarnos un pouco que a que lle dean as letras, non? Pois espero que seades premonitorios. Home, mira, o outro ano... Pero non se che van a encargar cada ano para que... Mira, digoche unha cousa, o outro ano estábamos facendo un contacontos en Betanzos, cun centro de maiores. Estábamos contando a vida de Luisa, de Francisco Fernández del Riego, e dixéranos, ois, e ti quen crees que pode ser para o ano? E nos dixemos Luisa Villalta. Ollo, o sea, imaginarios, a ver se somos premonitorios, e este ano cae para o 25, cae Enrique Labarta. De todas formas, é o que dicía tamén. A ver, nós estamos facendo unha porque queremos, obviamente, que se dedique un día de letras galegas e mellor o ano que ven, que é o seguinte, porque son os 100 anos, é unha data interesante. A Real Academia é unha cousa que, por exemplo, cumprinse 20 anos hora da morte de Luisa Villalta, o sea, eles as efemérides, pois é un... No, bueno, estes son 100 anos, que claro, ni siquiera son 20, non? Pero bueno, que de todo caso, ainda que non xa amenazamos entre comillas, que ainda que non saíra, nos seguiríamos, o sea, porque, bueno, ao final o que estás facendo é dando a coñecer unha figura dun escritor importante, e ademais é o que decías ti fai un momento, non só para o Concello, toda a comarca, non? Toda a Costa da Morte, que foi algo que dixemos tamén, é unha comarca donde predominan os galegofalantes aínda, unha das que máis galegofalantes hai, eu diría que a que máis en toda a Galicia. Fai moitos anos, moitísimos anos, que non hai un escritor nado na Costa da Morte que se lle dedica un día das letras galegas, e, bueno, nos seguimos porque, además, bueno, tamén apostar pola cultura, ao final, que estás facendo, bueno, apostando pola cultura, que a veces é difícil, pues, desde a administración local, apostar pola cultura, porque, bueno, temos moitas necesidades e pouco orzamento, pero, bueno. E logo outra cousa, perdón, tamén que quería apuntar tamén, que hai moitos anos que non sai da Costa da Morte, e alguén do 19-20. Eso xa máis ainda. Do 19-20. É parte da nosa cultura. E con Labarta, coa súa obra, é unha obra que eu imagino, son profe de historia, eu leo Labarta e eu entendo como é a sociedade daquela. O sea, váleme para... Que sigue sendo como agora, que está de plena actualidad, tanto no galego como en todo. Galego, as mulleres, o colosismo, bueno, que dixeche un pouco. Que ti tratas... Os labregos, tal cual. Labregos, tal, oye, o drama de emigración, podes dicir, es que eu morro alá, pero eu quero que me traigan aquí, por exemplo. Que non podemos facelo, ves? Esa era unha das cousas que queríamos facer, traer os seus restos, pero non podemos porque en Barcelona, claro, no cemiterio, pasar anos, naqueles cemiterios, sacan os restos e meten nunha fosa común. Bueno, son muitos anos despois. Non é imposible, non? Si non era unha das cousas que queríamos facer, pero, bueno, porque ele expresou que quería ser enterrado aquí. Como pon el, e logo unha cousa que parece non só o do roteiro aquí. O roteiro, eu teño unha... Eu agora caeume moi ben traballar na Barta, pero caeume moi mal porque é a época na que estamos a tope, porque nós facemos actividades de contacontos, sacamos un libro de Luisa Villalta, andamos por toda Galicia sen parar. Eu teño a débeda de facer o roteiro, porque eu estaba estudando a Labarta e eu dicía que teño que percorrelo todo, porque está moi ben feito esta iniciativa. O sea, eu de fora digo, teño ganas de ir parando nos seus sitios, ir subindo, hai moitos sitios que coñezo, pero hai outros que non, e eu quero pechar ese círculo, por exemplo, e facelo así, claro. Entón, pois, outras iniciativas que dicías que estades a traballar, que traballar ao final cando en cultura, en cultura dun veciño, ainda que non sea premiado, xa o premio xa é que a xente que xa o coñece, non? Pero o Gallá, a Real Academia tome nota, xa é premiado. Para nós mesmos, o primeiro era na súa contorna, claro. Era un gran descoñecido, fai uns anos era un gran descoñecido, bueno, aquí coñecíamolo máis, pero non incluso toda a súa obra, coñecíamolo polo Tío Miseria, bueno, por unha serie de contos e tal, e por alguma das súas poesías, pero non por todo. Hai moita xente maior que se sabe moitos poemas de Labarta Pose. Sí, algúns dos poemas sí que o saben, pero eses máis ben os que, por exemplo... Cándido, eu recordo a Cándido contando... Pero Cándido sí, pero Cándido recitaba, pero Cándido é un. Pero Cándido é un. O resto non. O resto non.
non sabía. Incluso nós, nunca nos falaron e vas descubrindo cousas precisamente gracias a isto del eu mesmo. E, bueno, ti sabes a anécdota cando estivemos unhas cos rapaces, non sei se estabas que estaba os rapaces, non sei por qué, estábamos ou co contacontes ou con algo, que lle preguntei así se sabían por qué, eu creo que estaban falando algo de Labarta Pose tamén, por que levaba o seu nome ao colexio, quen era a persona que levaba o seu nome. E un dos rapaces todo cheo de razón dixo, porque foi o que o fixo. Non fixemos aí... Xa fai anos. É que unha cousa moi... Os nomes son moi importantes. O da memoria. Traballar a memoria e traballar os nomes. De que un cole teña o nome de Labarta, coñecero. Nos traballamos aí anos no Concello de Pontevedra, que chamaba o teu cole na historia, que era poñer en valor a historia do cole. Pois, por exemplo, xa se chamaba Enrique Labarta, pois un debuxo de Enrique Labarta, poñer algo Enrique Labarta. Xa estamos nese que vai ser o 50 aniversario agora. Pois mira, xa está en iso. Xa está a directora e o equipo. Pois, claro. E entón, ir traballando, si, ir as... Porque é moi importante marcar tanto os nomes desta xente como... Porque son a nosa historia. Para nomear unha rúa, para nomear un cole, para nomear o que sea, é que a xente saiba o que é. Porque se estudias a Labarta, por exemplo, aquí no Concello, estudias, que sei, o Monte Castelo, o que ti queiras. Se eu chego mañá e decido, non, este monte non vale nada, vou fazer aquí unha industria que non vale nada, o mellor, ou isto son 4 penedos. Se eu sei que aquí alguén escribiu un poema, que alguén sabían estas cousas, ou que teñen unha cadencia polo lugar, eso respétase. Eso respétase. O sea, as cousas son así. O sea, se ti sabes das cousas, se tes unha cultura do que facía a xente, e sobre todo saberes da xente maior, ao final gañamos todos como sociedade. Iso que bueno, no que nos pensamos, non? E nada, o Gallá, xa vos digo, o Gallá podamos, dependendo de que saia ou non, nos faremos o libro, faremos contacontos de Enrique Labarta, e poderemos contar a figura dun xeito lúdico de Enrique Labarta. O sea que agardemos que vos guste o libro, que estamos co proxecto do libro, agardemos despois que vos guste o libro. Vai ser moi en positivo, todos os libros nosos son moi, intentamos que lle guste a todo o mundo. Non... Xa na portada saliu moi ben. Saiu ben, non? Bueno, pois mira... Xa moi ben, pois bueno, tenes a fotografía famosa atrás. Claro, nos tiramos de... Tania, que é ilustradora, fai a xente, digamos, saca a xente favorecida. Se vedes os libros nosos, ti tes os libros no cole, hai que ben sai a xente, por isto fai nos Tania, e dices, mira, sai que sacou mellor. Ten un aire Tintín, non? Pode ter un aire. A forma de ilustrar. Pode ter un aire, sí. Este o de Filomena. Pois nada máis, se queres. Non digo ele, a forma de ilustrar. Non digo que Labarta teña un aire a Tintín, porque non se parece moito, pero si a forma... Non, pero ela dalle toque, si, que si, bueno, xa veredes os... Queres preguntar algo?